a Xurxo Mariño, este mozo que está aquí ao noso lado. É un placer ter connosco o científico galego. Xurxo Mariño é lucense que se fixo biólogo e logo especializouse en neurociencia. É profesor e investigador do Departamento de Medicina da Universidade de Coruña. Xurxo Mariño investiga sobre o funcionamento do sistema nervioso. Esa estrutura tan complexa, pero que cada vez descoñecemos menos gracias a estas tres cousas ao seu traballo como os que fai Xurxo. Ten multitude de artigos científicos sobre este tema, a nivel tanto de España como a nivel internacional. Traballa precisamente co famoso Instituto de Tecnología de Massachusetts, na USA, en Estados Unidos. Pero ademais, da faceta de investigador, de científico, resulta que é divulgador de ciencia. Esa parte tan importante da ciencia é tan difícil e escasa no noso país. Xurxo Mariño fixo seu o compromiso de achegar a ciencia a todo o mundo. E fai un xeito ameno, sinxelo e cercano. O cal é moi complexo. Hai moi poucos divulgadores de ciencia. E vos, moitísimo. Ademais, esta divulgación faina en galego, co cal o compromiso é doble. Estamos indicando, estamos amosando que se pode facer e divulgar ciencia na nosa lingua. Para facelo, dá charlas, publica artigos e libros, como vais que desde aquí e que temos na biblioteca e podedes ler cando queirades. O que máis dicir? Hoxe vai nos falar de aventuras desde a ciencia, aventuras por todo o mundo. Fixo un viaxe alrededor do mundo de varios meses e vai nos contar desde esa óptica da ciencia pois as súas impresións dunha viaxe, como vedes, moi completa e moi complexa. Están atentos, teremos despois a ocasión de preguntar dúbidas e todas aquelas inquedanzas que podamos ter. Sen máis, benvido e agradecer. Gracias. Me vi aquí a la ley. Mira, esta é unha charla moi atípica, é unha cousa bastante rara do que fago habitualmente, porque eu do que sei falar é do sistema nervioso, do cerebro, das neuronas, das redes neuronais que tedes aí dentro, da actividade eléctrica, e de eso me sinto pois, seguro porque aí realmente teño bastantes anos de investigación e é normalmente do que falo cando fago actividades de investigación, pero esta é o resultado, que vou contar hoxe, é o resultado dunha viaxe que fixemos a miña colega, que manxeron durante 11 meses alrededor do planeta Terra. Fixemos esa viaxe pois, coa curiosidade e a ilusión e a mirada pois, de persoas que tenen pois, esa pasión por comprender o mundo no que viven. Fixemos pois, a viaxe de Santiago de Compostela. Estivemos inicialmente 3 meses en África, estivemos en Cabo Verde, Santo Tomé e Príncipe, Namibia, Botswana, Zimbabue, Sudáfrica. Despois de 3 meses en África saltamos a América do Sur. Empezamos por o sur de América do Sur. Fomos baixando ata o produto máis ao sur de América do Sur, que era o Cabo de Hornos, e despois de aí voltamos outra vez para arriba, neste caso por o lado do Pacífico, dos Andes. Estivemos no deserto de Atacama, logo saltamos outra vez para cruzamos os Andes de novo. Aquí pasamos tendo bastante tempo en Brasil. A idea principal era navegar polo Amazonas e polo Río Negro, esa zona extraordinaria de diversidade. Despois as Illas Galápagos, estivemos tamén máis tarde en Cuba, percorrimos Cuba de un lado a outro en coche. Logo saltamos a Estados Unidos. En Estados Unidos nos interesaba especialmente percorrer os desertos do suroeste estadounidense. Aí tamén fixemos bastantes kilómetros. Logo saltamos para cruzar o Pacífico, fomos pegando chimpos. Estivemos en Hawái, na Polinesia Francesa, e chegamos a Nova Zelandia, que son as nosas antípodas. Nova Zelandia tamén a percorremos a Illa Norte e Illa Sur en coche. Fixemos bastantes kilómetros realmente en carros. Australia percorrimos distintas partes do leste e do norte, o sureste asiático, Singapur. Estivemos tamén dando unhas boas viaxes por Vietnam, China. En China andivemos como un mes tamén máis ou menos, e despois Mongolia, Rusia. Queríamos ir por
facer o transmongoliano, non, transiberiano, pero non nos concederon o visado, entón incluso non podemos entrar. Así que chegamos por distintos países do norte de Europa que rematamos de novo en Santiago de Compostela. E que vou a facer aquí agora? Pois contarvos algúns puntos. Eu cando estaba preparando esta charla se me ocurrían moitísimas cousas e se tivera que contar todo o que me apetece contar estaríamos aquí como 3 meses e se vos pasábamos exames, se chegaba o verano todo eso. Entón o que fixen foron a escoller algúns aspectos que poden ser máis distintos ou entretidos ou interesantes. En Namibia, esta zona que está aquí é un gran deserto, esencialmente un gran deserto, pero como sabedes, os desertos son sitios cheos de cousas. Son extraordinarios porque teñen todas as súas sorpresas agachadas e van aparecendo pouco a pouco. E iso é maravilloso. Percorrer Namibia foi realmente estupendo. Aí o que fixemos foron máis de 4.000 kilómetros por os camiños de terra, que son os camiños que teñen en Namibia, moi bons, por certo, non é que por ser de terra sexan peores. Se o asfaltaran, seguro que era todo moito máis feo. Aquí levábamos este coche. Isto tiña 2 depósitos de gasolina, que levábamos casi 200 litros de gasolina, 2 rodas de reposto, un teléfono satélite e despois moito espazo e moitas cousas por ver. Unha das primeiras cousas das que te das conta cando estás nun sitio en donde non vive ninguén en centos de kilómetros a redonda, porque por exemplo aquí pasábamos a veces percorríamos 300 kilómetros sin ver nada, nin ver nada, digo, de seres humanos, outros vehículos, sí que íbamos vendo animais e distintos tipos de formacións xeolóxicas. O que pasa cando non hai ninguén aí é que non hai contaminación luminosa, así que cando cae a noite é magnífico porque aparece un ceo que non estamos acostumados a ver. Na nosa sociedade occidental sabedes que a luz dos povos non é preciso que sexa un povo moi grande, pois nos impiden ver algo que os seres humanos levamos utilizando para orientarnos e para crear ritos e para disfrutar desde hai 150.000 anos, que son as estrelas. Así que se facía de noite e como non había nada de contaminación luminosa, e ademais aquí nesta zona do deserto de Namibia, isto é o sur do Kalahari, tampouco hai colinas, tiñas como unha esfera absoluta de cero. Cando cambias de latitude no planeta Terra, cambias así moitos graus de latitude, o que pasa é que o ceo é completamente distinto. Temos un ceo distinto. O ceo que vemos aquí non ten nada que ver, en esencia, a maior parte dele, co que ves noutras latitudes. Aquí, por exemplo, nos aparecía esta estrela que é Alfa Centauri, este grupo estelar. Alfa Centauri que é o conxunto estelar o sistema estelar máis próximo a nós. Non o vemos, este é Beta Centauri, e por aquí anda outra moi interesante que logo vamos. E esta é outra imaxe esta fixen antes. Esta foto fixen a primeira noite que quedamos a dormir no deserto do Kalahari, nunha zona exactamente igual, sin ningún tipo de poboamento con tamín. Aquí vivían uns señores que un pouco que desde agora. E esta luz era o casete onde estábamos, que metían unha luz tenue que daba para encher todo isto. E mirad o que vai aquí. Estas son 2 galaxias que se ven a simple vista, que non vemos nos aquí, que son as nubes de Magallanes. Estas nubes. Nos aquí temos a posibilidade de ver unha galaxia a simple vista, sabedes? Cal é? É o obxecto máis lonxano que pode ver un ser humano así, sin ninguna axuda óptica. E podemos ver desde aquí que é Andrómeda. O que pasa é que tens que ir a un sitio sin contaminación luminosa e que non este nublado, que non este nublado é fácil. Pois un día, se vos apetece, se vedes que non hai nubes, vos apartades un pouco de la luz, mirades unha carta estelar onde queda Andrómeda, tedes unha nubeciña como esta, máis ou menos. Por distintas razóns, e cada unha delas por separado xa sería suficiente como para preocuparse por comprendelos, por ir a visitarlos. Os SAN son, por exemplo, o grupo de humanos que teñen maior variabilidade xenética, que teñen un catálogo de alelos genéticos controlados o que son os alelos, as distintas modalidades que hai para cada xene. Pois o seu catálogo de alelos é o máis variado de todos os seres humanos actuais. E iso explícase por unha razón moi clara, que se ve moi ben. Son os
Homo sapiens que están máis directamente emparentados cos primeiros seres humanos modernos que viviron no sur e no leste de África, a iso hai 200.000, 150.000 anos. Os san están aquí, e onde se están atopando fósiles de seres humanos dos primeiros Homo sapiens é por esta zona. Primeiro que pasou, sabes que nós, os nosos ancestros, foron migrando e rematamos colonizando todo o planeta. Como movendo, aquí chegamos, nós somos, a maioría de nós somos descendentes de xente que chegou a Europa hai 45.000 anos, aproximadamente. Tiveron que encontrarnos con neandertais, por certo, por aquí, pero ao que iba. O que pasa é que os primeiros seres humanos, os que migraban non eran todos, non marchaban todos, non? Sino, pois, aquí non quedaría ninguén. Os que foron migrando eran grupos dos que estaban en cada sitio. O grupo que se marcha non leva todos os xenes, non pode levar todos os alelos, non os xenes, os alelos. Leva unha parte dos alelos. Eso está claro, de tal xeito que a medida que te vas desplazando, seguindo as rutas que fixemos os seres humanos ao longo do tempo, vai disminuindo a diversidade de alelos, a variabilidade genética. Por eso estos colegas son extremadamente variables. Son máis distintos entre dos deles que calquera de nós é un chinés, por exemplo. Un detalle, todas as imaxes que vedes son desta viaxe, todas as fotos e os vídeos que eu vou poñer os fixo ou ben el ou ben eu. Este é un vídeo que vos poño por outra característica do San. E como son un pobo moi antigo, falan tamén unha lingua moi interesante, moi antigua, que ten unha característica realmente rechamante. Cando os escoitas por primeira vez chaman muitísimo a atención, é que utilizan consoantes que nós non temos, que son clics. Son sons que sonan como ou sonan como articulan esos clics ou esos chasquidos coas vogais, e fan como a, ni, fan cosas así. Pero con este vídeo, este é o deles que nos estaba explicando que uso que dá esta selva. Aquí o que vamos a ir é máis eu como intérprete, eles nos falaban do outro lado, pero o intérprete nos traducía toda a parolada que botaba. Vou subir un pouco o volume para que escoitedes como fala esta selva. 高高线上快进行起突破从我高体外到回收运动根据高高整整的高高根树木做瓦这样才叫空土和气子树的皮跟着刚才刚出这考察时这个工作的主要高整 Nos aprendemos a decir hola y gracias con esta lenguaje, es bastante complicado porque tienes que ajustar muy bien como faz os clics. De todos os países que vamos visitando sempre aprendíamos algunas palabras esenciais do idioma dese sitio. Algo moi curioso porque observas que o turismo que se move por aí non se preocupa de aprender as linguas dos sitios que visitan. Falan directamente en inglés ou non falan. Así que nos aprendíamos a decir sempre en todos os países africanos nas linguas locais, porque os países africanos teñen moitas linguas. Aprendíamos a decir hola, ata logo, por días, gracias e dúas cervezas. Sí. Vos podedes imaginar o que chegar a un bareto nun sitio en Zimbabue e pedir dúas birras a cara da persona cando pedir dúas birras na súa lingua cando ningún cara pálida así te pedido dúas birras na súa lingua. Era extraordinario porque quedaban encantadísimos, como é normal. Aquí despois baixamos ata o sur de Namibia, porque nos pone esta imaxe por simplemente algunhas pasos así rápidos, son detalles de cousas interesantes. Por exemplo, este é o gran canón do río Fish. Todos coñecedes o canón do río Colorado, que está en Arizona, que tamén visitamos, está metido no sur de Namibia, na fronteira con Sudáfrica, que é un sitio onde hai moi pouco turismo e hai moi pouca a densidade de población é moi pequena, e isto ten, pois, as características da súa formación, como digo, son similares ao do Colorado. Son estratos que se foron depositando, son rochas sedimentarias, que agora o que forman é un libro de historia. Isto é un libro de historia, e os distintos estratos son as páxinas dese libro que podemos ir lendo. Se sabemos ler as rochas e os fósiles que hai aí, pois podemos reconstruir a historia desta parte do mundo.
kilómetros de anchura. Pero bueno, ainda que era máis pequeno, é igual de extraordinario. Logo tiramos para arriba. Fomos subindo, percorrendo na Biblia, agora para arriba. Primeiro comenzamos tirando cara ao sur. O noso objetivo era chegar ao deserto do Namib, que agora imos ver. Esta imaxe vou la poner antes porque aquí están varios elementos que íbamos vendo continuamente. Por exemplo, animais. De aquí todo isto é esencialmente deserto, hai muitísimos animais. E de feito, pasaba algo moi curioso. E é que parásemos onde parásemos o coche, no medio da nada, pero os sitios, aquí non teñen unha imaxe designada, así como a primeira que había, que non estaba aquí o coche. Parásemos en onde parásemos e dabas dous pasos, casi sempre había así os excrementos de algún animal, que parece que sempre estiveron en todas partes, así movéndose. E logo tamén parásemos onde parásemos sempre había alguna mosca. E non sei se é que as moscas viaxan con nós, ou é que sempre hai alguna mosca que te detecta, pero no medio do deserto sempre aparecía alguna mosca que se vuelve a chamar. E que animais hai? Pois hai oryx, este é un animal fermosísimo, moi elegante, que ten estes cornos botados así para atrás. Esta é unha gacela saltarina que está escondida. Cando vedes un documental de África, onde hai algún depredador, algún gato destes grandes perseguindo gacelas, suele ser este. E poño a imaxe sobre todo por este árbol, que agora vos conto a razón. Antes, fixaros, estos son niños enormes, son os niños máis grandes que coñecen. Son niños de varios metros cúbicos de volumen e aí viven, teñen entrada por aquí abaixo, hai varias entradas, viven decenas de paxaros, que son moi pequenos, son como gorrioncinos. Chámanse tecedores republicanos, que viven todos aí. E estas son as acacias. As acacias, aquí, onde fixen esta foto, levaban 3 anos sin chover. Sin embargo, a acacia estaba toda contenta e ben. E a razón é que poden usar agua bastante fondo e se mantenen todas vivas, funcionales. Sobre todo quería que vos fixarades no tamaño da acacia, porque é o mismo tipo de acacia e de tamaño que está aí. Aquí nos sirve de escala para que vexades como son extraordinarias as dunas do deserto do Namib. Este é o deserto do Namib. Son dunas de 200 millóns de anos que teñen alturas de ata 300 metros. 300 metros son máis de 3 veces a fachada do obradoiro da Catedral de Santiago. É unha escala que só usar a fachada do obradoiro da Catedral. Así, postas aquí unha activa de outra. E teñen esta cor vermella porque se oxidan os grans de cuarzo. Van oxidando, se van collendo esta cor tan fermosa. O deserto do Namib é o que dá nome ao país. Namibia. Namib significa fronteira. E é unha fronteira infranqueable que hai entre o Kalahari, o deserto do Kalahari, que está cara ao interior, e o Océano Atlántico. Os seres humanos, desde logo, non poden pasar por aí, así sin máis. Nin os ríos tampouco. Non hai ningún río que atravese o deserto do Namib. Morren antes todos os ríos. Son tragados polas areas.